No mes de setembro, os cambadeses verán reducido o horario do seu centro de saúde. Segundo anunciou o Sergas, o ambulatorio pechará oito tardes. Decisión que, segundo apuntan dende o Concello, dificulta o acceso á sanidade de moitos veciños. Pensemos na conciliación familiar, pensemos en todas aquelas mulleres traballadoras que pois teñen que vir a consulta, e bueno, e tamén nos homes que tamén por cuestións de de traballo, de horario teñen que vir a consulta pola tarde e non van poder vir, e afecta pois tamén a servizos tan sensibles como pode ser a pediatría, eh con bueno, con sabemos que cunha demanda que vai e incrementándose sobre todo nestes meses que xa vai rematando o verán. Non? Cordal non ocultou o seu malestar. Para ele esta medida é froito todo o afán privatizador da Xunta de Galicia respecto da sanidade pública e un recorte máis nos servizos que padecen en Cambados. Isto ven ocasionado fundamentalmente porque non se cubren as baixas do persoal, non se convocan prazas, non se inviste en recursos humanos e tampouco se cubren as, as vacacións, o sea, non hai interese por por gastar realmente nun tema tan sensible e tan necesario como é a nosa saúde. Eles están a outras cousas, están, parece que máis ben a, a privatizar en intereses de compañías, de empresas, de amigos deles. Tampouco gusta que dentro do goberno autonómico non se notificara o Concello esta medida. Unha mostra máis asegurada a falta de diálogo do Executivo de Alberto Núñez Feijó. Está acostumado a gobernar por decreto, eh, facendo ostentación da súa maioría absoluta e o que che din, non? Eles non teñen que avisar, non teñen que decir nada, porque eles xa ganaron por maioría absoluta e iso para eles é a excusa perfecta para actuar sin ningún tipo de consideración. Dendo o Concello Cambadés xa amosaron en varias ocasións a súa oposición á política sanitaria da Xunta. A máis recente a moción que apoiaron a semana pasada solicitando a retirada do anteproxecto de lei de saúde que convertirá a área sanitaria de Osalnés nun distrito da de Pontevedra.